Tanto así que ni sequera consideramos a posibilidad de presentar enmenda alguna, porque tamaña hipocrisía non é nin tan sequera posible ser enmendada. E por certo, se unha muller, señora deputada, en paro, lle parece un erro que a sociedade non se pode permitir, teñen vostedes a súas costas 3 millóns de erros. Só hai que ver, ademais, nesta iniciativa, a linguaxe mercantilista con que está escrita. Fala das mulleres como a metade do capital humano. As mulleres somos sociedade, somos pobo, non somos un capital. Din tamén que o obxectivo debe ser aproveitar de xeito eficiente os recursos e talentos femininos. Evidentemente, non falan de dereitos laborais, non falan de dereitos sociais, non falan de traballo estable, falan de aproveitamento en termos capitalistas, porque vostedes están a falar das mulleres como algo susceptible de ser máis explotado e mellor aproveitado polo sistema. E tanto é así que vostedes justifican na súa iniciativa que as mulleres aumentan a productividade citando datos do Banco Mundial. Eso é o que vostedes queren de nós, explotarnos, que demos máis rendemento económico, pero nada de dereitos, e por suposto nada de dereitos sociais, e menos todavía se falamos do aborto. E falan vostedes de competitividade e din que a participación das mulleres no mercado laboral é cada vez maior. O que son vostedes é uns cínicos, porque gracias á crise que vostedes tamén contribuíron, o desemprego feminino aumentou estrepitosamente, sobre todo nas mulleres máis novas. E cando gracias aos seus recortes no emprego público, maiormente ocupado por mulleres, 3 de cada 4 empregos públicos destruídos foron femininos, cando vostedes mesmos son os que están a contribuir á feminización da pobreza. E falan vostedes de maneira cívica, de conciliación, cando gracias ás súas medidas económicas e ás súas reformas, ademais do paro feminino, as mulleres temos que soportar índices elevadísimos de temporalidade e de precariedade laboral, cando neste estado é legal despedir unha muller embarazada cun contrato en período de proba, cando 24% das mulleres contratadas o son a tempo parcial, e non porque queiran, senón porque non hai outra cousa. Porque vostedes privatizan a educación infantil e atención ás persoas dependentes, porque vostedes modificaron incluso a lei de dependencia para que as mulleres que se acollían como cuidadoras perderan as prestacións. Ese son vostedes. Ese é o que queren, de voltarnos o fogar. E veñen aquí traendo esta iniciativa hipócrita. Veñen aquí a repartir a súa escola neoliberal. Venden o emprendemento como se fora algo positivo, cando que nos están dicindo que vostedes xa rexeitaron e desbotaron a posibilidade da creación de emprego. Non pensan facer nada. Cando vostedes están a rematar coa industria, están a rematar coas pymes que representaban a maior parte do tecido empresarial, donde tamén traballan mulleres, evidentemente. Cando vostedes están a rematar co emprego público, cando están a precarizar o traballo, sobre todo feminino e da mocidade, cando a súa reforma laboral favorece os despedimentos e a explotación. As mulleres, señorías, xa creen empresas, o que pasa que esas empresas pechan os poucos meses e os poucos anos de abrir. As mulleres o que queremos, señorías, son dereitos sociais, dereitos laborais, emprego estable, emprego de calidad, emprego público. Queremos igualdade salarial, igualdade de dereitos cos homens no traballo. Non queremos palabras bonitas. Iso non se consigue con ninguna campaña de divulgación. Consíguese con legislación laboral que protexa as traballadoras. Consíguese creando emprego público, creando escolas infantis e centros de día públicos para facilitar esa conciliación e esa corresponsabilidade, con educación para favorecer esa corresponsabilidade. Todo o contrario do que vostedes están a facer. Por lo tanto, non imos participar desta pantomima, non queremos as esmolas do sistema, as mulleres xa emprenden que os seus negocios están a pechar, non queremos buscar as mulleres máis nichos onde seguir sendo explotadas. Se queren favorecer esa empregabilidade, deroguen a súa reforma laboral e repoñan o emprego público destruído. Mentre tanto, o resto, isto que nos traen aquí, é simplemente fume. E as mulleres non imos cagar con máis fume. Por certo, estaremos tamén as mulleres presentes o día 22 en Madrid para berrarles ben alto que non queremos estas medidas e o seu capitalismo. Moitas gracias.